O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, participou na tarde de onte na presentación do libro e do programa da TVG Anedotario do Parlamento de Galicia, onde resaltou a madurez da Cámara Galega calificando a de ser o corazón e a alma política do país. O presidente do goberno galego, Alberto Núñez Fijo, resaltou ante a extraordinaria madurez da Cámara Galega que nos momentos de incerteza severou non deixou nunca de ser o corazón e a alma política do país. Durante a presentación do libro do programa da Televisión de Galicia, anecdotario do Parlamento de Galicia, Feijó recordou deste xeito que na Cámara Galega latexou sempre un deseixo de representar unha Galicia sen fronteiras exteriores nin balados internos na que todos poidan falar con todos. Ao longo da súa intervención, Feijó destacou que o rico anecdotario colleitado por Jesús Fontenla fala de parlamentarios que ostentan a representación dunha Galicia unida e, polo tanto, son que han de protagonizar xuntos pequenas historias que merecen ser recuperadas do esquecemento. O libro de Jesús Fontela humaniza o parlamentarismo galego expresou incidindo en que o xornalista retrata unha faciana pouco coñecida do parlamentarismo pero que compre rescatar para que o cidadán entenda que nel en traballan seres humanos que se relacionan entre sí. O traballo de Jesús Fontela trata precisamente do que pasa no Parlamento sen que o que pasa no Parlamento teña reflexo nas crónicas oficiais. Retrata unha faciana pouco coñecida do parlamentarismo pero que compre rescatar para que o cidadán entenda que en él no Parlamento traballan seres humanos que se relacionan entre sí. Son homes e mulleres que en ocasións chegan ao legislativo coa rigidez propia dos programas e das ideoloxías e imbuidos na creenza do que o adversario é un inimigo para que despois se incorporen a unha dinámica na que as relacións personais son francamente importantes asegurou ademais que nos manuais de dereito político e constitucional adoita pasar inadvertivo ese factor humano tan determinante na política.